oposición, pois, obviamente, ten que ser tamén copartícipe desta vontade de ir disminuindo pois, aqueles gastos que se poidan disminuir. Iso é todo moi amplio, é un concello pode facelo desde moitos ámbitos distintos, desde pois, mellorar, aforrando pois, enerxía, pois, hasta outras miles de cousas. Non? Eu creo que aí temos que, como digo, insistir moito en facer unha boa xestión eficaz, de calidad, pero que obviamente temos que facelo seguramente con menos recursos.